Acordo unánime da Corporación Municipal para impulsar a Axenda Urbana, un novo elemento de planificación da Ribeira do Futuro con 10 obxectivos fundamentais. O número 1 estratégico sería ordenar o territorio e facer un uso racional do chan, conservalo e protexelo. O obxectivo número 2 é evitar a dispersión urbana e revitalizar a ciudad existente. O 3, prevenir e reducir os impactos do cambio climático e mellorar a resiliencia. O 4, facer unha xestión sostible dos recursos e favorecer a economía circular. O 5, favorecer a proximidade e a mobilidade sostible. O 6 sería fomentar a cohesión social e buscar a equidade. O 7, impulsar e favorecer a economía urbana. O 8, garantizar o acceso á vivienda. O 9, liderar e fomentar a innovación digital. E o 10, mellorar os instrumentos de intervención e gobernanza. O documento aprobado hoxe é froito dunha serie de mesas de traballo, así como dunha enquisa cidadá realizada a través dun formulario na web municipal. Xurdía entón un primeiro borrador ao que se foron incorporando as suxestións do resto dos grupos da corporación. O plan de acción constitúe un documento aberto que irá perfeccionándose ao longo do tempo en función dos cambios na sociedade.